O BNG fai un chamamento a participar nas mobilizacións convocadas pola plataforma Só Sanidade Pública para o vindeiro mércores 21 de abril en exixencia da recuperación do sistema sanitario. É unha mobilización moi necesaria porque o Partido Popular está aproveitando a pandemia para levar ao máximo as súas políticas de acoso e derribo do sistema sanitario, en especial a atención primaria. Non ten xustificación que un ano despois de iniciada a pandemia sigan as restriccións para as atencións presenciais, demoras de semanas para acadar unha cita telefónica ou colas ás portas dos centros. E as listas de espera que eran tremendamente elevadas antes da COVID para probas diagnósticas, consultas ou intervencións cirúrxicas multiplicáronse. Esta difícil situación non se soluciona con anuncios tramposos de última hora como feito polo presidente da Xunta nun intento de desmobilizar as convocatorias do mércores. Un anuncio insuficiente, non vai dotado dun plan de recursos humanos nin do orzamento necesario para leválo a cabo, ni siquiera pretende atender a totalidade das máis de 350.000 persoas que están en listas de espera. Polo tanto, para recuperar o sistema sanitario público de Galiza son necesarias medidas estruturais, mas no inmediato urxe, primeiro, garantir a atención presencial e que esta se realice sin demoras. Segundo, aumentar o número de profesionais en todas as categorías. Terceiro, un auténtico plan de recuperación das listas de espera dotado de orzamento suficiente, acompañado dun plan de recursos humanos e que vaya destinado á totalidade das 350.000 persoas que están nas listas de espera. E cuarto, transparencia en todo o proceso de vacinación.